Esta semana no Sau de Terra recibimos a Xosé María Monterroso de Besa. Foi presidente da agrupación cultural O Facho entre o 1988 e o 1991. Socio fundador da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega e da Asociación Galega da Lingua. Naceu na Coruña, viviu no Uruguai dos 6 aos 19 anos, é un gran coñecedor da colonia galega en Sudamérica e tamén mantivo contacto con personalidades da cultura galega exiliadas ou emigradas por aqueles lares. O seu traballo como escritor abrangue poesía e ensaio. No ensaio destacan obras vinculadas aos nomes galegos no Uruguai e aos apelidos galego-portugueses no mundo. Convidámosvos a compartir esta conversa con Xosé María Monterroso de Besa. O meu é un caso atípico, digamos. Eu nací na Coruña, en pleno centro da Coruña, pertencendo a unha familia burguesa que non falaban galego. Meu avó, que era de Compostela, era médico, pois sí, él cos clientes, con certos clientes, falaba galego, non? Pero era da cidade de Compostela, tampouco era da aldea, entendes? Miña avoa era uruguaya, falando da miña familia materna, porque meus pais vivían na casa dos meus avós maternos. Meu pai era de Santiago, meu pai tamén falaba galego, por suposto. Pero eu non vivín con meu pai, eu vivín moi pouco con meu pai, porque meus pais se separaron. Entón foi cando a miña nai me levou para Montevideo, que era a terra da súa nai, para Uruguai, que tampouco foi Montevideo, eh? 6 anos e medio. Son poucas as lembranzas que teño da Coruña daquela época, Riazor, O Peirao, etc. Pero realmente vivimos nunha cidade que se chama Tacuarembó, que é un nome guaraní, que está ao norte do país, moi perto da fronteira do Brasil. Xa aí tiven eu un primeiro contacto co portuñol, desde neno. A xente falaba esa mestura de linguaxe fronteiriza hispano-portuguesa. Entón, eso xa, en certa maneira, creo que me plantou aí unha semente de curiosidade pola lingua portuguesa, non? Despois, cos anos, trasladeime a Montevideo porque iniciei a carreira de Dereito, pero as cousas se torceron moito economicamente e tanto miña nai como eu voltamos aquí repatriados no ano 64. Ao mesmo tempo, eu quería estar aquí un tempo anterior para adaptarme antes de meterme no servicio militar. Creo que foi unha sabia decisión, porque se me quedaba ali, tiña que estar aos 30 anos sin poder voltar, se non facía o servicio. De maneira que cheguei aquí entre 19 e 21 anos, pois adapteime, tiña un acento uruguayo, como é lógico, non falaba galego, eu xa lera Rosalía, Curros, Pondal, etc., Cabanillas. Eu xurdiume naturalmente, dunha maneira natural, eu non estaba con xente que falara galego para nada, eu era unha illa aí na Coruña naquela época. Entón, sempre digo mesmo que eu me soltei a falar en galego en Extremadura, porque me tocou facer a milia en Cáceres, a primeira parte, o campamento, 3 meses, entre maio e agosto do 66, eu fixen 15 meses. Logo xa sabes que foi diminuindo até 9 meses, cando o suprimiu Aznar. Chamábanlles os paridos porque fixeran 9 meses de mili. Eu fixen 15, 3 en Cáceres, con todo o calor do mundo, e o resto do ano en Madrid, en oficinas militares, co cal non foi unha mili para nada. Todo o que pasei de tortura no campamento, logo foi compensado por unha mili no centro de Madrid, comodísima, sin casi usar uniforme nin nada. Eu daquela non tiña ideoloxía galega. Estamos che falando dos 21 anos, aínda estaba moi verde eu. Apenas iniciara a fala galega, que xa era moito para min. Aínda non cuestionabas un exército? Non, non cuestionaba. Mira, nin siquiera era socialista daquela. A min me meteu ao gusanillo o verme do socialismo un compañeiro da mili, que era do Partido Socialista
de Tierno Galván. Naquel momento, no ano 66, che estou falando, faltaban aínda 9 anos para a caída da ditadura. O tío me facía pensar, sabes, tiña paroladas conmigo, e fíxome pensar, entón aí xa empecé eu a rumbear polo lado do socialismo. Eso, 7 anos despois, no 73, despois de 9 anos de ausencia do Uruguai, tiña unha morriña impresionante do Uruguai. Entón fun alá. No ano en que se implantou a ditadura que durou hasta 85, 12 anos, 13 anos, e a xente me decía, non vengas, non vengas, me decía a xente da la do Uruguai, porque era un... Claro, cando cheguei ali me atopei con aquel clima dictatorial tremendo na súa, do seu inicio, o sea, canto máis duro é unha ditadura, nos seus inicios. E aí acabei de abrir os ollos, sabes? Eso valeume para abrir os ollos. Aí xa me fixen socialista de por vida, xa. Porque a palabra dictadura estaba prohibida naquel momento no Uruguai. Entón eu dixen, acórdome ben que nunha radio dixen, digo, sí, yo vengo de unha dictadura en descomposición, unha dictadura que empieza. Dixen eso na radio. Bueno, eu tiña o pasaporte español, claro, pero igual, non era prudente falar desa maneira. Eran os prolegómenos que aínda era moi irregular a instalación de dictadura, sabes? Era moi dura por unhas cousas, para unhas cousas, e relativamente aínda había atisbos de democracia. Eu xa era algo coñecido ali como escritor en castelán. Entón me facían entrevistas, ademais era un retornado a Tacuarembó, que era unha cidade pequena, e entón era unha especie de personajillo ali que viña de España, porque eles con España, non sabes? Viña de España. Despois eu aclaraba que viña de Galiza, pero bueno, eso era outro tema. Dalí en máis empecé a ir cada 4 ou 5 anos, o mes que tiña de vacacións no estado aquí, no, eu era funcionario público, pois iba para lá. O sea que nunca perdí un contacto co Uruguai. E logo máis, imagina, nese ano 73, cando voltei para a terra, traía 3 encargos, un para Luis Seoane, outro para o padre Espiña, e outro para o Facho. Todo isto partía do Patronato da Cultura Galega, que é a única institución cultural galega no Uruguai, estrictamente cultural, que tamén ten cumpriu os 40 anos. Cumpriu desde o ano 64, cumpriu os 50 anos no ano 14. Luis Seoane, que estaba ese día, tiña de visita a Fermín Fernández Armesto, que era irmán do famoso Fernández Armesto Augusto Asía, que era o marido de Victoria Armesto. Bueno, Fermín Armesto, que era médico da Mariña, fixo un vocabulario galego-castelán que lle publicou o Castro. Era un home que seguía nas cas raíces galegas, non como irmán que se revirou un pouco, pero Fermín era... Entón, acórdome que Seoane lle dixo a Fermín, ves este mozo como é de dúas patrias, igual que eu. Porque, claro, Luis Seoane tamén era de dúas patrias, era tan argentino como galego. Quedoume esa frase de Luis Seoane. Logo, co padre Espiña tive unha relación moi grande, co Facho incorporeime aí o Facho, eu. Gracias a esa misión que me deron os de Montevideo. O sea que eu tamén lle debo moito, o meu galeguismo tamén ten moito que ver con Montevideo. Ti sabes que ali no Facho nos tiveramos unha iniciativa justamente nese ano 80. Foi un ano moi importante ese ano, que fora a creación do Día da Nosa Fala, a carón do Día das Nosas Letras, que non nos gustaba chamarlle letras galegas, porque xa está ben de himno galego, letras galegas. As nosas letras e o noso himno non fai falta decir galego para nada, non? Entón, o Día da Nosa Fala era o 18 de maio, date conta, cadrando ca Fundación das Irmandades da Fala, das que tanto se falou agora no seu centenario, hai 4 anos, pois daquela a idea era chamarlle Xornadas do Rexurdimento, o conxunto do 17 de maio, Día das Nosas Letras, e do 18 de maio, Día da Nosa Fala. Porque atopáramos que a fala estaba un pouco allea, porque as nosas letras parece que son algo elitistas, mentre que a nosa fala é
a base de todo, a base ao que creou o povo, non? Pero esa idea tivo, pola Academia tivo unha fría acollida, porque a proposta fora diante da Academia, perante a Academia Galega. Pero por aí houbo algúns colectivos de emigrantes en Euskadi, en América, e mesmo na Galiza, que deron en celebrar o Día da Nosa Fala, sin chamarlle o conxunto Xornadas do Resurdimento. Pero o Día da Nosa Fala, de alguna maneira, quedou aí. Eu sempre que podo o resgato, non? Porque realmente creo que seguimos estando en débeda ca fala. Darlle o duplo cariz ao tema fala como base e idioma e letras como afloración desa fala, non? Ese é para min o conxunto completo, o conxunto cabal do fenómeno literario lingüístico galego. O recado era traerlle uns libros. Creo que un era de Manuel María e non sei se o outro era de Ferrín, dous libros que publicaran ali no patronato ilustrados por Xoane. Digamos, as capas eran de Xoane. Entón, eu traía esa primicia, eses dous libriños, libriños pequechos de poemas. Despois, con Espiña, non me lembro exacto, creo que tamén lle traía os mesmos libros para ele e para o Facho, creo que foi así a cousa. Ti sabes que o Facho, como todas as agrupacións culturais galegas, teñen unha vida paralela con aquel patronato da cultura galega de Montevideo, porque son da mesma época, naceron nos anos 60, fixeron fincapé no ensino da lingua, o patronato naceu dando cursos de galego en Montevideo. E logo os concursos famosos que tiño Facho de literatura infantil, que aí naceron todos os Carlos Casares, todo. O do Facho foi unha cousa, para min foi extraordinario, porque eu sempre digo que foi de ida e volta, foi unha retroalimentación. E o Facho me deu a min moitísimo e eu deille algo tamén ao Facho, sabes? Estive en varios anos na directiva e fixen, tive moitas iniciativas e... foi unha cousa mutua. Presidente? Fui un presidente un tempo, pero fora secretario, vicepresidente. Estive uns 15 anos aí en actividade. Cal era a actividade principal do Facho? Pois o que che dixen, os cursos de idioma galego e despois os concursos infantis. Logo tiña as ciclos de conferencias onde falaron Beiras, toda esa xente daquela época, dos anos 60 e 70. Logo, tiña tamén como o do Teatro Galego, o grupo de teatro, como estaba con Manolo Lourenzo. Tiro, Facho, esa época non a coñecín eu, porque eso fora antes do 73. Na primeira década do Facho non estaba relacionado co Facho. Son da segunda fornada, digamos. Non? Aí foi a definición, estaba no PSG, eu era do PSG, que estaba Beiras aí, Orxales... bueno, despois entrou Claudio López Garrido, toda esa xente, non? E logo, pois, cando veu a democracia, que os partidos foron legalizados, a xente do PSG estaba moi, a xente do PSG estaba moi nas agrupacións culturais, de maneira que as agrupacións tiveron un bache moi grande aí, porque toda esta xente abandonou o activismo cultural para meterse na política. Entón, aí entramos nós, os da segunda fornada, que actuamos como ponte. Mantivemos vivas esas agrupacións, sabes? Con moita actividade. Nós, por exemplo, creamos os xoves, as tertulias dos xoves, do Facho que duraron 3 anos. Mayormente da zona da Coruña, sabes? Porque non teñamos cartos nós para pagar viaxes de... Logo, fixemos xa unha homenaxe a Carballo Calero en vida. Logo tamén lembramos a Lugris Freire, que estaba totalmente esquecido. Contamos con moitas colaboracións. O Facho nos seus comezos tiña como, digamos, impulsores, como a axuda de dúas persoaxes da Coruña, un Mariñas del Valle e outro Marino Dónega, que daquela xa era académico da Galega. E foron dúas persoas, digamos, de peso das mocidades galeguistas sobreviventes que na Coruña apoiaron moito o Facho.
incluso como tiñan boas relacións, García Sabel, toda esa xente, pois aquelas circunstancias que xa che digo, eu non vivín de ter o delegado gubernativo en todos os actos, de censurar, de prohibir, de ser chamados por a policía, todo iso, pois esta xente, Martínez Risco, Sebastián Martínez Risco foi importantísimo, aí estaba Rodríguez Pardo, que era do estudo de abogados de Martínez Risco. Sebastián Martínez Risco foi o primeiro presidente da Academia nos tempos últimos do franquismo e primeiros da democracia, que tivo unha actividade moi grande. Despois de que o exalcalde Casás mantivera a Academia viva daquela maneira durante o franquismo, Martínez Risco foi moi importante. Tivo moita relación cos colectivos en América, cos colectivos de emigración, principalmente de Buenos Aires, de Montevideo e de Habana. Eu, por exemplo, tive en certa relación, pero moi pequena, cos galegos de Buenos Aires, Antón Santa Marina, que non é o mesmo Santa Marina de aquí, que vive aquí na Coruña agora, ten 90 e pico de anos. É do ano 28, Antón Santa Marina. Logo estaba tamén Isinio Martínez, que aínda está en Buenos Aires, que esta xente, digamos que optou pola normativa reintegracionista do galego. Entón, con eles tive bastante relación, porque eu tamén optei por esa normativa a partir de Martiño Montero Santalla, que foi un pouco o meu mestre nesta área, ¿no? Carballo Calero, por suposto, tive un certo trato con el, non moito, ¿no? Teño cartas de Carballo, por exemplo. Pero ali que a emigración, sí, eu aínda coñecín os bellos galeguistas de Montevideo, Manuel Meilán, Couceiro, que era de aquí da Coruña, Pedro Couceiro, a Luis Tobío non o cheguei a tratar, xa marchara cando cheguei eu ali. Estaba tamén Antón Crestar, que é un home de Miño, que foi moi importante ali, un grande impulsor das xornadas de cultura galega que había no mes de xullo, un pouco tamén da man de Buenos Aires. Había un convenio non escrito entre os galegos do Centro Gallego de Buenos Aires e os do Patronato da Cultura Galega de Montevideo e os da Casa de Galicia de Montevideo para xornadas de xullo, de maneira que os de Buenos Aires eran os que pagaban as viaxes dos persoeiros galegos que iban alá, e Montevideo únicamente se limitaba a pagar o traslado de Buenos Aires a Montevideo, porque non tiña capacidade económica Montevideo que tiña Buenos Aires. Entón, con ese convenio non escrito, acudiron a Montevideo moitas personalidades galegas, Carballo Calero mesmo, bueno, infinidade de personalidades, ¿no? E logo, pois, eu, cando empecé a ir ali a Uruguai, metade, digamos, desde o ano 2002, pois, desde logo, reforcei a miña relación co patronato, cos galegos de Montevideo, ali, bueno, dei conferencias ali a Moreas, xeralmente sobre o tema da onomatoloxía, dos apelidos galaico-portugueses, é un tema que eu trato dunha maneira amadora, porque eu non son universitario, pero, como sempre digo, tive a suficiente visión para rodearme de grandes profesores galegos, ¿no? Sempre estive rodeado de María Carmo Enríquez, de José Martín Montero, de toda esta xente que sabe moito da lingua, son filólogos, José Luis Rodríguez en Compostela, decir, bueno, non quero esquecer a ninguén, pero entón, pois, eu dediqueime co tempo moito ao tema dos apelidos. Xa sabes que no país dos cegos o torto é rei. Entón, eu ali no Uruguai son o único que falo de apelidos galegos, sin meterme en fonduras, sin meterme en etimoloxías, pero xa simplemente traducíndolles que Pereira é Peral, pois a xente queda abraiada, porque non tiña nin idea de que Pereira era Peral, entendes? E despois tamén dediqueime moito á investigación xenealóxica dun punto de vista absolutamente democrático, fornecéndolles aos uruguayos as raíces galegas que moitas veces andan a procurar. Entón, eu fixen ali moitos amigos, porque nunca descubrí unha cadela, descubrindo esas raiceiras galegas, sabes? Eso para mí foi unha satisfacción moi grande,
continuamente me están a mí preguntando, haciendo consultas sobre o seu sangue galego. Luego, como ali tes a o vicio de chamarlle gallegos a todos los españoles, muchas veces no son galegos, ¿sabes? Son asturianos, son incluso hay una anécdota muy curiosa. Ti sabes, o ditador argentino, no, do século XIX, Juan Manuel de Rosas, Ortiz de Rosas, foi lle ali un comerciante de Cádiz, pediulle unha audiencia, foi a plantexarlle algo relacionado co comercio, entende? Estamos falando dos anos 1850, por aí, non? Entón, recibe o ditador, así que usted é gallego, e dice, no señor, no, excelencia, soy de Cádiz, soy andaluz. Bueno, gallego. Ali todos los españoles eran galegos. Os catalanes se sentan muy mal que os chamen galegos, ¿entendes? Os andaluces tampoco les gusta moito, porque claro, cada quien defende o seu. Buenos Aires leva a zona, pero realmente, Buenos Aires por la cantidad, porque é unha cidade inmensa, 50.000 galegos, por exemplo, pode haber agora, falando moi de memoria. Montevideo ten moitos menos, pero en proporción, relativamente, Montevideo ten moito máis de galega que Buenos Aires. Buenos Aires ten moito italiano tamén. Incluso o acento porteño é moi italiano. En cambio, Montevideo quedas abrallado. Eu teño dous tomos de un estudo, de un ensayo que se chama Mil e pico de nomes galegos do Uruguai. Hoxe xa vou por 3.000. Hoxe xa vou por 3.000 nomes galegos de Uruguai. Comercios, edificios, antepasados de todo tipo, de todas as facetas da sociedade, futbolistas, un grande boxeador uruguayo, xente de todos os aspectos da vida que descenden de galegos, xa sexa por pai ou por nai. É dicir, que a pegada do galego no Uruguai, sobre todo en Montevideo, é importantísima. Ainda se está por facer, como decía Luis Ioane, ainda se está por facer a epopeia dos galegos da emigración galega. Afortunadamente, hai moitos estudos, por exemplo, Pilar Caxiao especializouse moito na emigración en Uruguai, pero son sempre estudos parciais, non? Que miran determinadas áreas, pero falta por facer a grande historia. Home, hai o libro aquel de Alberto Vilanova, o Urensán, que fixo Los gallegos en la Argentina, que son dous tomos enormes, eso xa é unha base fantástica para facer a historia dos galegos en Buenos Aires, en Argentina, non? Buenos Aires ten a derradeira elección do mestre, Montevideo ten a Santa de Azorei, que foron emprestados agora, como ti sabes, para aquí. É dicir, pero, claro, biolóxicamente, a emigración galega está esmorecendo. Non sempre souberon inculcar nos fillos ese amor a Galiza, non sempre, pero sí moitas veces. Entón, a esperanza dos galegos e a vixencia do galego ali está nos fillos dos galegos xa. E moitas veces netos. Tes o aspecto meramente folclórico que cae na caricatura, porque non é un folclore puro, ou unhas comelladas, que me parecen moi lexítimas. Despois tes o aspecto intelectual que pode caer moi alto para determinadas... Entón, a sabiduría, a sabencia, como sempre, está en compaxinar, en ter... digamos, noción de realidade e tratar de dar un coñecimento da terra dunha maneira asequible, dunha maneira atractiva, atraínte, non? Home, hai películas feitas ali sobre Galicia e sobre Castelao, por exemplo. Mira, veño de ler agora a biografía fantástica que fixo Monse Fallardo sobre Virxinia Pereira de Castelao. Inda onte rematei con ela. E despois Castelao agora a magna biografía que está facendo Seixas e Oane, que xa vai polo segundo tomo. Eu houve un tempo que me dediquei moito a Castelao. O único premio literario que tive en Alí realmente, xunto coa Vieira de Prata que me outorgaron no ano 2004, foi o ensayo
o tema de emigración no castelao gráfico, onde fixen unha escolma de todos os dibuixos de castelao referentes ao feito migratorio. Entón, eu tive unha época moi dedicado a castelao, que xa che estou falando dai 30 anos, non? Isto tamén, claro, castelao é un nome, digamos que non se pode soslayar na historia de emigración galega, non? Na historia de Galicia en xeral. Empezando polo libro sobre castelao, é un libro que aquí prácticamente descoñecido. Eu regaleille o último volume que tiña a Ciro. E Ciro incluso atopou debuxos que él non coñecía de castelao. Claro, foi editado alá. Este libro ensayo sobre os 1000 e pico de nomes galegos de Uruguai, que son dous tomos, un de 2009 e outro de 2011, pois tamén foi editado alá, aquí casi non se coñece. Está en galego, ademais, porque eu teño unha norma de vida intelectual, que é en Galiza en galego, no Uruguai en español, é lógico, claro, sobre todo cando non estás en colectividades galegas. Eu criei-me en español, criei-me en uruguayo realmente, no español do Uruguai, non? Pero, claro, ese dous tomos de 1000 e pico de nomes galegos foron escritos, publicaron en galego, porque como é unha especie de dicionario alfabético con entradillas de 3 ou 4 liñas, ou 8 ou 9, como moito, eso se presta perfectamente a que o entendan en galego os propios uruguaios, entendes? Porque a finalidade destes dous tomos era precisamente dignificar máis aínda Galiza ali e que os uruguaios saiban todo o que teñen de galegos que moitas veces o ignoran. En canto a miña creación poética, home, empecéi con un libro bilingüe no ano 73, Cara ao lonxe, noite adiante, que ten mitad en galego e mitad en español, porque eu daquela estaba iniciándome, casi foi un atrevemento, non? Publicar eses poemas en galego. Logo tiven o de Berro, foi unha tiraxe anónima, onde asino Andrés Terra, que eu repartín a esgalla por agrupacións culturais, por persoeiros, todo anónimamente. Tamén foi impreso alá, pero trouxeron-no para aquí. Trouxeno. E son unhas letras de protesta que xa, nun tempo en que xa estaba casi, digamos, a xente casi renegaba xa da canción protesta, da letra de protesta, pero bueno, quería sacar eso e sacaino. E esas letras seguro que siguen vixentes? Home, si, en grande medida, si. Entón, despois, en la poesía, publiquei isto, Aquela luz, que me publicou Espiral Mayor, que, bueno, que sí, que é unha autoantoloxía miña sobre a miña poesía. Nunca fun moi prolífico. E eu formei parte do grupo de Amor e Desamor, onde está a iniciativa de Xaver Xoane, con Manolo Rivas, con Paco Salinas, co finado Luis... Luis... Que barbaridade, non me sai o nome agora. Que lle dedicaron o Día das Letras hai 4 ou 5 anos, home. Luis de Monforte, bueno. Con... Lois Pereiro. Gracias. En realidad é Sánchez Pereiro, pero o irmán tamén firma José Manuel Pereiro. ¿No? Tamén Pilar Pallarés. Decir, bueno, éramos un grupo... Miguel Mato. Fernán Bello. Es decir, eu formé parte dese grupo. Dábamos recitais tamén por varias partes do país, non? Nao enfeitizada e prosas e poemas mesturados, sí. É unha prosa poética, en grande parte, dedicada a Coruña, non? Que moitas veces se ten esquecido tamén. Cando falan dos poetas que dedicaron a Coruña, non se lembran moito daquel. Porque eu asino como Xosé de Besa a poesía, sabes? A miña poesía xa pasou a historia. Eu me sinto máis cómodo no ensaio, de aí veñen o dos nomes galegos do Uruguai, do libro sobre castelao. Despois teño, pois, non sei que outro libro podía mencionar, teño algúns libros en español publicados alá sobre temática uruguaya, que non ten nada que ver con Galiza, entendes? Pero eu sempre, mira, en calquera publicación miña
sempre fago hincapé en Galiza, ainda que sexa en español, alá no Uruguai, sempre meto a Galiza por todos os rincóns do libro, entendes? Sempre fago patria na miña modesta medida. Eu son optimista, pero porque teño a obriga de serlo, entendes? Porque realmente o mundo non dá para moitos optimismos. Eu non son independentista, no sentido de que os países pequenos independentes son normalmente presa dos grandes. Hai casos, pero está, por exemplo, Portugal estivo sempre moi colonizado por Inglaterra. Deuse o gusto de separarse de Castela, pero estivo moi dominado por Inglaterra. Entón, os países pequenos, Israel está mantido por os Estados Unidos, senón que iba a existir Israel nese formigueiro que é Oriente Medio, non? Entón, eu, cos países pequenos, estou de acordo en que os países pequenos son os millores, os máis manexables no aspecto democrático, os de democracia máis directa. Unha cousa pequena sempre é máis doada de éxito. Por exemplo, Uruguai é un país pequeno para América, non ten eses grandes problemas que teñen o Brasil, a Argentina, os Estados Unidos, México, que son países monstruos, que, como digo moitas veces, países fallidos ou falidos. Uruguai é un exemplo de país que se manexa moi ben, que está moi ben, é un exemplo, ademais, de democracia, aparte das dictaduras que tivo, pero comparado co resto dos países de América, é un país que se manexou moi ben sempre precisamente por a súa pequenez. É dous Portugal, non é tan pequeno. Para Europa sería un país mediano, pero para América é un país pequeno. Entón, eu estou a favor dos países pequenos, como Dinamarca, pero o Benelux, Bélxica, Holanda, todos. Pero é moi difícil emerxer dun estado como este español, facerse independente sin que non teñas inmediatamente a influencia e o colonialismo de alguén de fora. Si non son é de España, é de Francia ou de Inglaterra ou de quen sabe quen. É como esas repúblicas que hai no Pacífico ou en Centroamérica, no Caribe, que son illas, que son... Ti dime Malta que país é ese, ou Mónaco. Eso xa son a mínima expresión do que é un país, non? Entón, eu son, quero para Galiza a máxima liberdade posible dentro dun Estado federal. Federal e a ser posible confederal con Portugal. Todo isto é un soño. O iberismo atribúe no século XIX, que foi, nunca chegou a facerse realidade, non? Eu creo que Galiza, a pesar de todo, e gracias a cousas como esta asociación de escritores da súa modesta medida, Galiza progresou moito no aspecto cultural, non sei se tanto no económico, non sei se tanto no social, pero no aspecto cultural, e, mira, eu dediqueime a facer fotos hai 2-3 anos da Coruña de toda a publicidade que hai en galego e quedarías abrallado. Os bancos en galego. Xa sei que pode ser calificado de rotulismo, ¿no?, de que son rótulos, pero cando se iba a poñer en galego determinados ámbitos, hai 20 anos, a propia Telegalega era unha utopía. A propia Telegalega, a xente, acórdome, que se rían de que Gregory Peck saíse falando en galego, por exemplo. Non lles extrañaba que falase en español, pero se extrañaba que falase en galego. Todo este tema da doblaxe que foi tan importante, non? Dicir que Galiza avanzou moitísimo contra o que pensa o Bloque, que sempre pensa que seguimos mal no tema da lingua. Eu non son tan tremendista, sabes? Eu penso que se avanzou moito, que queda moito por facer, por suposto. Para min queda por facer a normativa reintegracionista, que nin propio Bloque asume. Dicir, a normativa reintegracionista, mantendo o galego a súa personalidade, non fundíndose no portugués, pero equiparándose, polo menos na ortografía, o ñe que tanto defenden en España, o ñe, témolo nos prestado do español,
O ñe non ten por que ser galego, entendes? Entón estamos seguindo as pautas ortográficas do español cando teríamos que seguir as portuguesas. O NH, o NH, o LH, e todo ese tipo, estaba con V, todo ese tipo de cosas que son cosas mínimas, ademais, que con un trazo de normativo se nos incorpora ao mundo lusófono, que é un mundo que nin os cataláns nin os vascos teñen ese privilexio de ter unha lingua universal, entendes? Nin siquiera os italianos, tanta Italia e tanta Roma, pero os italianos non falan italiano máis que en Italia. É dicir, que non temos noción da importancia que ten a lingua galega no aspecto universal. Eso é algo que, como nós non nos somos tan modestos e tan terrotistas e tan, acomplexados, que non lhe damos valor ao que realmente o ten. Con isto remato. Sí, os eucalitais poden se reverter. O, claro, hai que contar que as industrias que tanto dano teñen feito, pero hai que optar pola industria, pero unha industria respeitosa co. Somos potencia na enerxía eléctrica, teríamos que non que ser gratis aquí enerxía eléctrica. Temos potencia na gandería, temos potencia na pesca, temos potencia na madeira. Que máis lle queres para un país? Temos todo para vivir folgadamente. As empresas cada vez son menos galegas. Empezanse con un toque galego e logo se acaban absorbidas por empresas multinacionais. Pero eso, o tema das multinacionais está en todo o mundo. As empresas multinacionais son as que están comendo todo. Eso é tremendo.